Na Ballenera eu empecé, ainda non tiña 18 anos. De solteira traballei 2 anos. E logo despois caseime. Estuve 7 anos casada, tuve nos 2 nenos. No 1968 morreu o meu home. A mí gostábame, na casa non quería que fora, pero eu quería ganar cartos. Por que na casa non lle decían que igual non era... Porque papá era moi machista. Papá era moi machista, moi machista. Clásico home que prefería que fora por unha cunca de caldo ou por un cuartillo de leite traballar para os labradores de Jures todo o día, de mañán a noite, e que non viera traballar a unha empresa. E o meu home igual. E odio os hombres machistas. Nin que sea meu pai, nin que sea quen queira. E como era o traballo ali? Era cortar a carne, preparala, botala na nevera, e despois botala en hielo, e despois había que cargala ao outro día. Tiñamos que levar aqueles troces nunha ancarella, nunha padiola, entre dúas mulleres. E o resto iba para escocer, para as caldeiras. Mi madriña, pero é que o traballo era moi duro. Bueno, para quen non conocía era duro, caín moitas veces, e levei golpes abondos, pero eu, que queres, queríalle ben, eu estaba moi contenta nese traballo, moi contenta, sí. A ballenera esta sacou moita fame do pueblo de Sé, moita fame. Moitos nenos que viñan pequeniños aí a pedir un cachiño de carne para comer. Cambiarías algo ou...? Cambiaba os abusos. Os abusos, porque eu estaba viuda. Eu matei-me toda a vida, luchei para facer o que pude facer, non pude máis. Eu non sei como salín para arriba a miña filliña. Os voy a contar, señores, el caso de una ballena que le pescó el temerario y se degolló en Canelas. Todos sabemos, señores, dónde está la factoría, la importante ballenera fábrica de caneliñas. Este era o chalé donde dormía, más donde vivía os jefes, e alguns obreros que eran da Coruña, andaluces. Ballenas e cachalotes desde 20 a 30 metros, que suelen dar varias veces 100 toneladas de peso. Aquí era onde nós tiñamos que vir a botar a carne para aí, e nós traballábamos as ballenas que levanse ali, subían hasta ali, e ali desposábamos, e nós tiñamos as mesas aí dentro. Aí estaba a nevera, e por ali, pois, estábamos nós. Eu estaba encantada traballando por aquí diante. Llegado a la plataforma, preguntaron por el jefe, prestaron declaración, y todos eran turistas naturales de Japón.